Vamos a ver os elementos de seguridade que ten unha motosierra. O máis importante é o freo de cadea de mano esquerda, para evitar o rebote provocado pola utilización da punta da espada. A maiores, todas as motosierras teñen o freno chamado de inercia. Algúns modelos teñen un tercer freno, que este que veis aquí, que é o freo de cadea de mão dereita. O seguinte elemento de importancia de seguridade é o bloqueo de aceleracións involuntarias, de tal maneira que a motosierra non acelera se non pulsamos completamente a manilla, para evitar aceleracións involuntarias. O terceiro elemento de importancia é o perno captador de cadea, para evitar cortes na man dereita ou na perna provocados por unha salida de guía involuntaria. Outros elementos de seguridade é o marcado que trae a máquina, donde nos indica que a máquina pode resultar peligrosa, ler atentamente o libro de instruccións, utilizar protección auditiva facial e craneal, marcar o CE e nos marca tamén o número de decibelios que produce esta máquina. Tamén nos encontramos cun mecanismo de arranque parada próximo á manilla, para facilitar esa labor de apagado. Nos encontramos tamén con amortiguadores. A máquina vai amortiguado tanto na manilla dianteira como na manilla traseira. Encontrámonos con un sistema de silenciador e apagachispas, e nos encontramos con barras cortas adaptadas ao traballo que vamos a facer. Dentro desa barra, un piñón de reenvío que facilita a volta na punta da cadena, e debemos instalar sempre o que se chaman cadenas de doble guía ou cadenas de seguridade, para evitar precisamente ese rebote involuntario da motosierra. Si resumíramos cales son os tres elementos máis importantes, son o freno de cadea, o bloqueo de aceleracións involuntarias e o perno captador de cadea. Ninguna máquina pode estar funcionando se non ten estes tres elementos de seguridade tan importantes.